El tiempo mañana en Santiago de Compostela va a ser lluvioso, como si fuese una novedad. Pero fíjate en la... Algunha vez vostedes preguntado como se obteñen este tipo de gráficos que saen cada día no telexornal? Sabemos que milleiros de estacións meteorolóxicas miden diariamente certas magnitudes físicas como a temperatura, a presión ou a humidade. Pero como podemos saber que tempo vai facer a 2 días vista? Estas predicións realízanse a partir de modelos matemáticos. E iso en que consiste? No comportamento da atmosfera entran en combinación moitas desas variables que vos comentaba. Utilizando as matemáticas, podemos describir como se relacionan entre elas mediante ecuacións ou funcións. Que significa iso? Pois que os diferentes fenómenos físicos, como a choiva ou o vento, poden describirse mediante ecuacións que traballan coas variables que os modelan. Na actualidade, podemos resolver estas ecuacións coa axuda de ordenadores. Dese xeito, podemos representar unha realidade coñecida, como é que hoxe chove, ao tempo que coas mesmas ecuacións podemos obter información que a priori descoñecemos, como é o tempo que vai facer mañá. O conxunto de ferramentas matemáticas que nos permiten predicir, modelar ou explorar o comportamento destes fenómenos é o que chamamos simulación numérica. Soa un pouco a Matrix, pero en realidade está presente en todos os ámbitos da nosa vida. Vexamos algúns exemplos. Vemos 3 corazóns latexando no que cada un deles contraese con máis forza que o da súa esquerda. Representacións deste tipo poden axudar aos equipos médicos na toma de decisións ou na preparación de intervencións. Mais non só utilizamos a simulación numérica para estudar a reacción ás novas situacións de corpos que xa coñecemos. Todas estas ferramentas son tamén moi empregadas en etapas de deseño. Tratemos de imaxinar como se deforma unha tubería ao curvala. Poderíamos facelo cunha tubería de verdade, pero se podemos facer a simulación, será máis barato, máis rápido e poderemos visualizalo tantas veces como queramos. Imaxina agora empregar a simulación numérica para diseñar un material hiperresistente ou coñecer como soaría unha guitarra cunha caixa de resonancia cilíndrica. Así que xa sabes, agora é a túa quenda. Olla a túa contorna e atopa novas aplicacións de simulación numérica.